Explotar. Non digas que as bombas explotan. A ver, que con isto hai moita confusión. En galego sí que existe o verbo explotar, pero só co significado de sacar partido ou escravizar. Imos explotar esa mina, pero sen explotar os traballadores. E non, as bombas non explotan. Estoupan, estouran e mesmo estalan. Destes tres verbos xorden sustantivos moi útiles tamén, aínda que se refiren ao son que xera explosión. E rima e todo. Estoupido ou estoupo. E estouro. Estourido non aparece no dicionario da Real Academia Galega. E tamén temos estalido, que nos vale tanto para algo que estoupa como para o ruído que produce ao facelo. Hai detonacións e explosións, pero recorda, as explosións non explotan. Apuntamento lusófono. En portugués teñen o verbo explodir, pero non existe o noso estoupar, aínda que si estourar ou estalar. E hai outro verbo que temos en común, reventar, pero reventar con B. Dígocho eu.